Vou ceder xa a palabra a Jorge, concejal de Turismo, que é a persona que está coordinando toda a área da Festa do Marisco, que non corresponde a Concelleiro de Turismo, e que vos vai xa ir adiantando a presentación do programa e de algúns eventos que podemos destacar. Alcalde, medios presentes, amigos e amigas todos, bons días. Gracias por estar aquí connosco a presentación da 45 edición da Festa do Marisco do Grove. Na presentación do que vai ser a Festa do Marisco, a programación, se algo hai que salientarse o primeiro que acabo de dicir, 45 edición. O feito de que levamos 45 anos coa Festa do Marisco pon de manifesto a gran solera e trascendencia que ten este evento. Elo nos permite tamén comparar, mirar ao longo do tempo como a Festa do Marisco foi edición avanzando, e o feito de ver a programación este ano nos demostra como a Festa do Marisco avanza. A Festa do Marisco está avanzando e iso se plasma nunha serie de contenidos, unha serie de actividades e unha serie de accións que se están acometendo na programación da Festa do Marisco. O obxectivo do Concello do Grove en canto a Festa do Marisco é conseguir unha festa completa. E cando decimos unha festa completa quere dicir buscar que resulte atractivo para quenes nos visitan, para os turistas, para os visitantes, e que permita disfrutar os que aquí vivimos, tanto na localidade, no Grove, os veciños, como por suposto tamén nas localidades veciñas da comarca. Temos actuacións musicais. Non se pode entender unha festa sin música, sin alegría, sin vida. E neste caso a Festa do Marisco ofrece a posibilidade tamén de disfrutar de día e de noite. O venres 3 actuará David Civera e Cornelius. O sábado 4 temos a Leilía con nós. O xoves 9 o grupo folk Tanxedoiras do Pandeiro. O venres 10 Pradairo. E o sábado 11, coincidindo coa noite da Gran Queimada, da Noite Meiga e a Gran Queimada, teremos con nós tamén outra agrupación folk que é Pes de Lán. Isto en canto ás actuacións musicais. Temos actividades folclóricas. Temos tamén teatro e cómicos na rúa. O venres, día 10, teremos a entrega das centrolas do Centro de Ouro. Estará a cargo da agrupación teatral Inxebre, que se encargará de escenificación e de glosar en certa maneira o que a actuación, e a presentación da misma será a cargo de Javier Veiga, un artista, un profesional do Día da Mexillón a Megrove. Temos como novidade tamén este ano Cociña en Vivo venres, ou conocido tamén como Show Cooking ou Cociña en Vivo, que en este cargo xestionará a Escola Obradoiro de Hostelería da Lanzada, e algo máis que aparece na programación que vos facilitamos hoxe. Completamos unha ampla, fuerte e enriquecida Festa do Marisco. Falando en representación do Goberno do Grove e como alcalde, teño que decir que non podo compartir toda a información que está salindo nestes días na prensa, principalmente pola falta de rigor que a mesma ten. Non sei cales son os orixes e as fontes desa información, pero me atrevería a calificala de falaz e de faltar a realidade. Estáse xenerando a través de unha serie de reportaxes ou de información que sale na prensa, estáse xenerándose unha polémica que me atrevo a calificar tamén de artificial, claramente dirixida por unha parte a poñer, e me deixa permitir a expresión, o pau nos radios da bici deste goberno da alcaldía e do Concelleiro de Turismo para intentar que un evento como a Festa do Marisco, que trascende a calquer goberno municipal e a calquer político, que non veño aquí a seguir coa rumoroloxía que estou vendo estes días na prensa. E como non vou a continuar con esa rumoroloxía, vou ofrecer datos. Porque o que é curioso que na prensa salen cousas e que se me entenda ben, eu aquí non estou acusando o mensaxeiro, estou
criticando en todo caso a mensaxe que sale na prensa. Empezo a dar datos. Fálase da falta de planificación da ubicación das carpas e da instalación das carpas. A ubicación está perfectamente pechada. Este ano, a través dun acordo que temos, e así o traballou e gestionou o Concejal de Turismo, un acordo con Guitiriz, canteiras de Guitiriz que nos ceden 3 pedras. É de sentido común. Que si se di que un renuncia, que outro se cabrea porque non hai a pedra e que se va. Mentira. Fálase da presentación. Iso é unha discusión que se ten valorado no Consello Sectorial de Turismo, si facela antes do verán incluso as presentacións ou facelas agora. E aí hubo discusión e a verdad que non se chegou un acordo, pero é decisión deste goberno, porque así o entendemos e que é mellor, que ademais que é o máis importante de todo o mailing e todo o traballo de publicidade coas axencias que se ten feito, e aquí vos daba referencia de 700 axencias contactadas, de todo ese proceso de publicidade que sí que ten que estar en rodamento antes da Festa do Marisco e moito antes para a programación dos tour operadores e das axencias, e iso estamos todos de acordo, e se está facendo, o que é a presentación, entendemos que ten máis efecto e máis resultado facela o máis próximo, con un marxen de uns 10-15 días, á Festa do Marisco. Por que? Porque ten máis forza na memoria e ten máis presencia nos medios de comunicación. E iso nos permite, posiblemente, coller e recoller algúns visitantes que posiblemente toman a decisión de última hora. Non vou a facer as valoracións do PP porque o PP, lógicamente, está na oposición e o que lle toca é criticar. E é normal, entendo. Non teñen máis argumentos, non teñen máis capacidade e non teñen máis económicos que fixeron que o Tío Pichón non fora adiante no 2007. No 2008, perdón. Procuraremos, agora xa vexo que Miguel tirou a toalla, eu non, e procuraremos que o Tío Pichón se celebre no 2009. Estamos traballando en eso, tamén é certo. A partir de aí, home, que representantes do PSOE e o alcalde lle pideu a dimisión ao concejal de Turismo, solamente vou dicir unha cousa: mentira. Mentira. E o que teña probas, que as enseñe e que as demostre. Iso é mentira. Jorge máis eu temos falado, discutido e debatido de moitas cousas e de moita información. De aí ao catastrofismo, por favor. Así pois, non me queda máis que dicirle aos veciños e as veciñas do Grove que realmente a min é o que me interesa. Que a Festa do Marisco 2008 está pechada, a Festa do Marisco 2008 está lanzada, a Festa do Marisco 2008 vamos a procurar que polas condicións deste ano sexa a mellor festa posible e en eso estamos traballando. Despois xa veremos como salga, pero en todo caso o beneficio da duda. Esperemos a que remate a festa e xa terán argumentos e terán criterios obxectivos para criticar ou non. Por certo, se sale ben, tamén me gustaría que o recoñeceran públicamente. Polo tanto, non me estendo máis e quedo totalmente aberto ás vosas cuestións. Eu preguntaríache polo Consello Sectorial. Antes, se acaso, decirche que nos axudaría moito para evitar esa falta de rigor nalgúna información que puderamos falar con alguén do goberno, concretamente contigo, para contrastar algúns datos. ¿Cuál es el presupuesto de la fiesta? O presuposto da festa temos no orzamento sempre unhas previsións. Hoxe mesmo creo que anda por en torno aos 495.000 euros. O pregoeiro temos que dicir que a día de hoxe o único que non está pechado, pero que nadie se alarme, porque xa me adianto as críticas. Tiñamos un que por problemas de agenda, como suele ocurrir en estos casos, a semana pasada nos comunica que non vai a poder asistir, pero temos outro que onte se plantexou na reunión de goberno e está pendiente de confirmar porque xa se había contratado con ele. Eu espero que entre esta semana podámoslo anunciar. O sea que ao final a polémica tampouco era para tanto. Bueno.